O Sindicato Unión Sagraria celebra maña ben resenchantada no multiusos o seu congreso comarcal e convida a todos os afiliados e persoas que o desexen a ser partíciper dunha xornada na que se tratarán os problemas actuais do sector. Será co título a bodo campo co que se celebrará esta reunión na que están chamados os agricultores e gandeiros de Chantada e a Terra de Lemos. Nel participará o secretario xeral de Unión Sagraria, Roberto García.